Nas últimas horas coñecíamos o falecemento de dous usuarios da residencia de Ribeira de 83 e 84 anos, dúas novas vítimas que levan xa a 6 os falecidos tras a detección do gromo que se converteu nun dos máis preocupantes de toda Galicia. Aínda así, a Xunta descarta polo momento a intervención do centro, tal e como demandaba a Asociación Vellez Digna. A conselleira de Política Social lembrou que esta e todas as residencias galegas están baixo tutela da Xunta, que permanece vigilante para garantir a mellor atención e cuidado dos usuarios. Como todas as residencias de Galicia, a Xunta de Galicia ten a tutela do 100% das residencias galegas e seguimos moi de preto a evolución da residencia de maiores do meu concello de Ribeira. Están todos os técnicos a disposición da residencia, vamos a dotala dos medios humanos e necesarios que sexan necesarios en calquera momento para que a xente maior poida seguir adiante. Polo momento, a xestión do centro ribeirense permanecerá en mans de DomusVi, aínda que tanto a Consellería de Política Social como a de Sanidade seguirán de preto a evolución do gromo e a situación dos usuarios para dotar o centro de todos os medios materiais e humanos para conter os contaxios e garantir o benestar dos maiores. Polo momento, pois estamos, como decía, atentos a como vai evolucionando en función de como evolucione da Consellería e das autoridades sanitarias, pois tamén como fagan esa valoración, pois tomaránse todas as medidas que sexan necesarias. Pero en estes momentos as persoas maiores están ben coidadas, ben atendidas e vamos a dotar a residencia de todos os medios humanos e materiales que sean necesarios para que todas as persoas maiores poidan sair adiante.